En oído da política local do Carballiño, toda a oposición reclama ao goberno municipal que reforme as bases das asudas fronte ao coronavirus para a súa segunda convocatoria. Este é un tema que vai a centrar o debate do Bindeiro Pleno. Nos últimos días, os diferentes grupos da oposición amosaron o seu descontento con relación á evolución da concesión das asudas do Concello polas consecuencias económicas do coronavirus. Todos os grupos, Espazo Común, Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e o Círculo de Podemos, coinciden en criticar a tardanza na creación das bases en o seu pagamento. Despois de coñecer o listado de beneficiarios en primeira e segunda ronda, a crítica estendida endeuse as cláusulas de algúns puntos que deixaron fora a metade dos solicitantes por causas que consideran insustas, xa que estas asudas, afirman todos os voceiros, deberían ser de fácil acceso dada a situación económica que vivimos. Eh, sabemos que no próximo pleno, ou así anunciou polo menos o Espazo Común, eh, presenta unhas novas bases bueno, parece nos ben, nos presentamos esas, esas bases no pleno do ano pasado, no mes de agosto, xa propuxemos unhas bases que non foron, non foron aceptadas, e o grupo mayoritario no, no Concello, o tú, por as que finalmente se, se están executando, que xa digo, son totalmente inadecuadas, moi lentas ademais, moi lentas, a día 20 de xaneiro, pois, pois seguimos sin ter, sin ter a resolución completa pensamos que isto ten que servir de experiencia para, para, para a segunda fase das axudas. Eh, teñen en riba da mesa e teñen a desde o mes de agosto as bases que nos presentamos. Con coller esas, todos estes problemas solucionaríanse. Todos os problemas que se lle plantexaron os, os autónomos, os comerciantes, os hosteleros do, do Carballiño con estas bases, eh, estarían solucionados. É tan sincero como eso, quedarse co que xa lle propuxemos. No caso do Partido Popular, o último en posicionarse neste tema, o seu voceiro Ricardo Perea ainda pon un voto de confianza neses casos que quedaron reseitados, asegurando que ata o ben respasado podíanse presentar alegacións e ainda poden quedar solucionados nalgúns casos temos, temos todos, todos conhecemos, xa ser datos, eh, solicitaron 292 eh, personas, e, e de desas 292, 120 quedaron fora eh, absolutamente, e outros parcialmente. Non? Que pasa? Que... Eh, o que tratamos é eh, de esperar o, o momento para facer unha valoración deste, deste tema. Digo isto porque eh, hasta o ben respasado, os, os afetados tiñan eh, a posibilidade de, de facer alegacións diante do, do Concello de Carballiño, falo de xente que a mellor faltaba un documento, que lle faltaba un papel, eh, e tratar, eh, tratar de que eh, esas persoas poidan solucionar o problema e que inda se lle conceda. Este é un tema que nos xa puxemos de manifesto, que de, de manifesto cando levaron estas, estas bases ao pleno. Nos creíamos que as bases eran, eran totalmente inadecuadas para, para o fin que pretendían, que con estas bases non se iba a ningún lado. Creíamos, ademais, eh, que non iba a dar tempo de facelo durante o ano de 2020. Eh, eso xa o temos de manifesto. O, o día que estamos, inda non se terminou o procedimento, inda hai xente que non sabe se xa van conceder ou non. Xa digo, hasta ben respasados, se puderon presentar alegacións, a nos costa nos que se, que se presentaron. Entón, queremos esperar A, a terminación de este proceso.